a darvos las gracias por esta oportunidad de poder estar aquí e transmitir un pouco, bueno, ser a voz das de un grupo de familias ou de moitas familias de persoas con autismo. Estive pensando si decilo así de viva voz, pero xa vedes que me estou empezando a poñer nerviosa, entón traio todo escrito, vale? Entón vou ir lendo. En algún momento espero poder xa arrincar sin lectura. Lóxicamente, primeiro terei que presentar que é Por Dereito. É unha asociación para a integración das persoas con autismo. Somos 100 familias de persoas afectadas de autismo na comunidade galega. Nanceu fai 8 anos en Vilagarcía de Arousa, pero agora mesmo temos socios de toda Galicia e seguidores en toda España. E todo aquel que venga a nos pedindo axuda, damos ya sexa ou non sexa socio. Entre os nosos objetivos figuran concienciar sobre o autismo a través de festas gratuitas, as que convidamos a toda a poboación. Festas que celebramos en Cambados, en Vigale García, na Illa de Arousa, runins de 24 horas celebrados tamén nestes concellos, con masiva participación, festivais musicais, festa de papaventos, vamos, que somos moi festeiros. O día 2 de abril, que é o día da concienciación do autismo, implicamos a moitos concellos e a algunhas administracións en dar difusión. Sen ir máis longe, levamos xa 2 anos incluso acudindo aquí á Cidade da Cultura para iluminar as Torres do Gaiás de Azul. Ainda que non temos ningún servizo de asesoramento, a nos chegan centros de chamadas de socorro de familias con persoas con autismo e incluso de profesionais da educación. Intentamos atender todo aquel que nos pida axuda. Nunca tivemos ningún tipo de subvención, nin tampouca solicitamos, pero durante un par de anos incluso convocamos becas para os socios que estaban pasando por situacións precarias debido á crise para que non renunciasen ás terapias con profesionais para os seus fillos. Os ingresos veñen do noso traballo como asociación e das cuotas dos socios. Só son 6 euros ao mes. Temos en marcha 3 proxectos dos que nos sentimos moi orgullosos. Temos un proxecto de acollida para familias en proceso de diagnóstico ou con nenos, nenas recén diagnosticados. Consiste en que cando unha familia pide axuda por dereito, outra familia acompañaos nesos momentos tan difíciles. Somos 12 familias as que facemos esta función e levamos dúcias de acollidas feitas. Nos escoitámolos, alentámolos, asesorámolos para incluso arranxar papéis ou indicámoslle a onde poden dirixirse para conseguir o diagnóstico ou as terapias. Somos os seus guías e apoio, e non teñen que ser socios nin pagar nada para que os atendamos. Proxecto de formación. Temos 3 modalidades distintas, obradoiros, a custe cero para os socios e con custes superreducidos para os non socios, 10 euros, impartidos nos concellos, nas OMIX e en outras asociacións. Temos faladoiros, xuntámonos para falar entre nós, para preguntarnos dúbidas ou convidamos a un experto no tema para consultarlas. Temos xornadas formativas de baixo custe, cobramos só o que precisamos para cubrir gastos, nas que contamos componentes de renome a nivel nacional no campo do autismo. A estas xornadas acuden sempre moitos profesores. Chegamos casi a 200 inscritos nas segundas xornadas celebradas en Pontevedra. Levamos xa 3 edicións. Proxecto de accesibilidade. Comenzamos cos concellos intentando facelos máis accesibles para persoas con TEA e outras diversidades, asegurándos para que as actividades que se organicen sexan para todos. Tamén conseguimos mellorar a accesibilidade a información mediante a señalética con pitogramas en Cambados, a Illa, Vilanova, Ogrove, Teo, Valga, Ribadumia. Estamos en conversas con outros moitos. Tamén asesoramos a outras asociacións ao respecto. Neste último ano encargámonos incluso da señalética no Hospital de Pontevedra, do Salnés e o Ambulatorio de Vilagarcía. Esta posibilidade ofreceuse a Xerencia de Pontevedra e a Consellería de Sanidade, pero só conseguimos implicar a primeira con moi bons resultados e con continuidade no tempo. Todo isto sen custe algún para as administracións, únicamente a impresión e a colocación dos pitogramas. Defendemos os dereitos dos nosos fillos, sempre que podemos dialogando, pero cando as administracións fan oídos xordos, empregamos todas as ferramentas que podemos para facernos oír. Só pedimos o que é xusto, o que a lei di moi claramente. Fomos e somos acusados de talibáns fundamentalistas da inclusión, cando a inclusión é unha cualidade do ser humano. O ser humano defínese como un ser social. E é o camiño cara a un futuro mellor para os nosos fillos e a sociedade en xeral. E insisto, e insistiremos en que supón un aforro económico para as administracións. Se partimos dun deseño que sexa para todos, todas,
non haberá que ter nada especial para as persoas especiais. Ao longo destes anos fomos recompilando centros de casos de vulneración de dereitos e injustizas. Queremos exporlles aquí moitos deles e incluso indicar posibles solucións que non implican aumento de custos económicos. Entón, que hai que mellorar ou cambiar a atención ás persoas con TEA. Cirbo, o que vou facer agora é como un percorrido, non? De antes do diagnóstico hasta a idade adulta, do que vemos que está fallando, do que se repite unha ou outra vez en moitos casos. A peregrinaxe para obter un diagnóstico do trastorno do espectro autista. Os pediatras deberían ter ferramentas como un test de detección, chamado MCHAT. Consiste nunha batería de moi poucas preguntas que deben contestar as familias dos nenos pequenos que se debería aplicar cando hai uns indicios dun posible caso de autismo. O sea, un exemplo real. Unha nena de 2 anos que non fala nada e presenta condutas extrañas. Os pais consultan isto co pediatra e a súa resposta en varias ocasións foi: non fala porque igual non ten nada que decir, ou xa falará, sen escoitar o resto dos síntomas. A nena, tras máis dun ano desas primeiras preguntas, o pediatra foi diagnosticada con autismo. Sabemos por estudios que un diagnóstico temperá asegura o mellor pronóstico. Debería poñerse en marcha un protocolo que axilizara este diagnóstico e así evitar que isto siga sucedendo. Custe disto é 0 euros. O MCHAT, de feito, podese conseguir falando con a Asociación Española de Profesionales de Autismo, con a ETAPI. Diagnóstico gratuito. Ben, este é outro gran cábalo de batalla. Na Seguridade Social seguimos en ter persoal con coñecementos suficientes para diagnosticar de autismo. Isto supón un deambular normalmente de máis dun ano polos distintos servizos médicos que provoca saturación e un gran custe en especialidades como neuropediatría, saúde mental. Finalmente, son os propios médicos os que lles din ás familias que vayan a unha asociación especializada en autismo para facer o diagnóstico, que logo eles corroboran. O custe deste diagnóstico para as familias é duns 500 euros. Moitas familias non poden pagalo, co cal estes nenos recibirán un diagnóstico tardío que impedirá que se traballe como se debe co neno nas primeiras idades, co risco de non conseguir habilidades como a comunicación oral por falta de intervención especializada, ou que se matricule nos colexios en diagnóstico, co cal a intervención tampouco será adecuada ás súas características. Un exemplo real que contan os pais dun neno. Comenzamos a sospeitar que tiña autismo con 2 anos. Fomos a neuropediatría en Santiago e ali, despois de varias visitas nas que lle aplicaron un protocolo inútil para dar un diagnóstico, dixeron que era mellor que fósemos unha asociación especializada e cando tivéramos o diagnóstico volveremos ali para certificálo eles. Isto é unha práctica habitual. Custe 500 euros por persoa, pero desconxestionaría moitos dos servicios e conseguiríamos uns diagnósticos máis precoces e exactos. Teríamos mellor e máis rápida evolución nos nenos e as familias moito menos angustiadas. Atención temperá especializada. Temos aquí outro problema bastante gordo. Seguimos en ter unha atención temperá especializada en TEA pola Seguridade Social, o que dá lugar a que moitos nenos con TEA vayan a servizos que non favorecen o mellorar nas súas dificultades concretas. Estos servicios precarios están saturados, tendo que compartir sesións con outros nenos con diagnósticos que nada teñen que ver co autismo. Os pais mellor orientados e con capacidade económica van aos servizos especializados que deben de pagar dos seus petos. Temos moitísimas familias que piden socorro, xa que non poden afrontar estes gastos. O resultado é que nenos que avanzarían moito nestas idades nas que o cerebro é unha esponxa non son estimulados adecuadamente e comenzarán a súa etapa escolar sen ferramentas e o seu pronóstico é moi incerto. A etapa que vai dende os 18 meses, idade coa que se pode dar xa un diagnóstico de autismo, ata os 6 anos, é determinante. Estamos desaproveitándoa. A Administración está pagando por unha atención temperá en moitos casos inútil. Vamos tirando cos cartos mentre os nenos rascan, as familias rascan os petos para pagar o que moitas veces non poden. Hai que copiar o modelo de Valencia nisto, porque ali eso sí que funciona ben. E que pasa despois dos 6 anos? Pois rematada a etapa de atención temperá, seguimos no mesmo camiño. Se queres unha atención ben enfocada, debes pagala en centros e asociacións non cubertos pola Seguridade Social. Temos tido incluso familias que pola crise vironse obrigadas a abandonar estas terapias tan beneficiosas por falta de ingresos. Habría que buscar a forma de que se puderan cubrir dende dependencia. De feito, os poucos nenos que conseguiron a dependencia están empregando os cartos nestas terapias. É inxusto que uns sí e outros non.
Etapa escolar. Bueno, os nenos pasan na escola 25 horas a semana. Pena non poder aproveitar ese tempo para traballar con eles adecuadamente por falta de medios e formación. Isto, de feito, empeorou moito nos últimos tempos polo axuste ao máximo dos catálogos do profesorado, tendo como resultado moitos menos profesores de audición e linguaxe e pedagogía terapéutica, e recaindo en moitos casos exclusivamente a intervención nos titores sen formación algunha en autismo. Queremos e creemos unha escola inclusiva, xa que ese é o camiño cara a inclusión real na sociedade. Pero se esa inclusión fracasa, xa na escola, cortamos toda a posibilidade de ter persoas útiles para a sociedade e incluídas. Temos moitos nenos aos que se lles pon trabas para ter cuidadores cando os necesitan, pero enriba o perfil destes profesionais é de todo inadecuado para os nenos con TEA. Eles deberían ter terapeutas ocupacionais que fomentasen a súa autonomía e que axudasen a implementación dun sistema alternativo e o aumentativo de comunicación. Hai escasa ou nula formación en TEA para o profesorado. Bueno, TEA, enténdese, non? Trastorno espectro autista. Algo que non se entende dado o incremento que se están dando nos centros educativos, que agora mesmo teñen 3 ou 4 casos con trastorno espectro autista en todos eles, e varios que non serán diagnosticados hasta a secundaria no mellor dos casos, xa que os orientadores tampouco están formados. Isto é escandaloso, xa que incluso nos centros de atención preferente a TEA, os profesionais que ali traballan non teñen formación en autismo. Hai ferramentas de abondo para articular esa formación, como son os plans de formación do profesorado, e aquí, ademais, os centros de formación do profesorado deben orientar esos centros para que fagan esa formación. Custe, polo tanto, o mesmo que agora. Se queremos ver como están os nenos con TEA nos colexios, só deben falar cos servicios jurídicos da Xunta e ver cantos casos están revisando porque os pais nais os están levando aos xulgados, ou falar cos inspectores e xefes territoriais para que lles conten cantos pais e nais de nenos con TEA teñen que recibir por queixas máis que xustas. Hai casos incluso aberrantes, e vemos que así, como a inspección actúa en casos con tintes políticos, aquí mira para outro lado. Temos moitos nenos e familias con trastornos de ansiedade e perdendo un tempo precioso para o seu progreso. A falta de recursos, formación, programas e ou protocolos para TEA nos colexios dá lugar a que, sendo un colectivo que precisa continuidade no traballo, vemos como ano tras ano os titores dos nosos fillos son o personal interino dos centros. Os recreos seguen sendo un espacio ideal para o fomento da inclusión social e aprender habilidades sociais, pero na maioría dos casos son unha tortura para os nosos cativos. Con protocolos nos que se contemplen os recursos humanos e materiais e os pasos a dar para que a súa inclusión sexa real e efectiva e programas específicos, poderíase mellorar todo isto, pero dotando os centros de recursos humanos especializados e formación obrigada en TEA. Cando un neno con TEA entra na escola, debería inicialmente facerse un análisis das súas necesidades para tomar as medidas oportunas en coordinación obrigada coas familias ou servicios especializados externos. O paso seguinte sería dotar de recursos a ese centro, para que o neno poida crecer a todos os niveis, e lóxicamente contar con materiais adaptados para que poida seguir o currículo ou a súa adaptación curricular, tendo o profesorado a disposición horaria e formación para poder adaptálos. Trilingüismo. Debe contemplar a adaptación para os nenos e nenas con TEA que así o precise. No País Vasco, de feito, tiveron que facelo, pois algúns destes nenos con dificultades comunicativas dificilmente poden falar nun idioma e ou comprendelo como para meterlle materias en 3 idiomas. Isto non é ter en conta a todos e todas, e deixar fora do sistema educativo a moitos nenos e nenas con diversidade. Algo que tamén doe e moito é que se contraten auxiliares de conversa cando xa están eliminando prazas de profesorado en PTAL, que, como dixen, son moi necesarias para os nosos fillos. Na miña casa hai un dito: non compres Coca-Cola cando non tes para abastecerte de agua necesaria. Por dereito, ten asesurado a moitas familias en temas de educación e moitas veces incluso, ante a nula resposta, diriximos ás familias a un abogado, xa que todos están saltando leis aprobadas e non cumpridas. Nalgúns casos, as familias terminan por levar os seus fillos a centros específicos, cando este non é o camiño. A inclusión é cando todos sabemos que a educación especial ten un custe por neno moito máis elevada que a educación inclusiva. Existen comunidades autónomas nas que ningún neno con
trastorno do espectro autista vai a centros específicos. O que fixeron foi desmantelar esos centros e os profesionais que traballaban neles convertéronse en asesores dos profesores e dos centros onde hai nenos con autismo. Visitan os centros, axudan a pôr en marcha programas personalizados para cada neno para que a súa inclusión sexa real e efectiva. Un exemplo disto está na comunidade murciana. Aquí temos un especialista do equipo de orientación específico en TEA para toda a provincia, ou como moito dous, e non pode dar servizo a todos os nenos e nenas con TEA. Como moito poden facerlles unha visita cada dous anos. A etapa de secundaria, a transición á vida adulta. Isto xa non hai por onde collelo. É moito máis complexo todo que na primaria. Os nenos con autismo que están nela son auténticos supervivientes. E se teñen sorte, triste palabra para falar de educación, e dan con profesionais con corazón e boa vontade, vanse adaptando, pero a maioría sofre acoso escolar. Non chegan a titular, aínda que non teñen dificultades de índole intelectual, e pasan o tempo ali quentando as cadeiras. Ademais, seguimos sin entender por que un neno con ACI non pode titular en ESO, tendo superada a súa ACI. Isto é totalmente discriminatorio. De feito, bueno, na prensa saiu recentemente que algunha mamá xa ganou un caso de que tiveron que darlle a titulación. Falando de pechar portas ás reválidas, non son a mellor maneira de facer inclusivo o noso sistema educativo. Que pasa entón? Ao remate da secundaria topámonos cun número elevadísimo de persoas con autismo sen ningunha saída. Son persoas dependentes toda a vida que non teñen ningún tipo de saída profesional, pois non hai ciclos formativos adaptados, nin orientadores laborais, nin preparadores laborais dentro do sistema público. Creo que en breve estarán por aquí Bata, e eles poden explicarles que a inclusión laboral é posible. O triste é que ao non existir opcións como as que oferta Bata, pero claro, con un límite moi limitado de prazas, a única saída ao rematar a educación obrigatoria é dar cos seus osos nos centros de día, na que vivirán afastados da sociedade, sendo parásitos, e que rematarán os seus días nunha residencia sendo dependentes ao 100%, con todo o custo económico que isto implica. Os mozos de Bata viven en pisos tutelados, nos que conviven 5 persoas con autismo, e cada un leva unha vida totalmente normalizada cos apoios humanos que precisan. Van traballar nas brigadas forestais ou no reparto de publicidade nuns casos. En outros, traballan en empresas as que nun principio se acompañan os seus formadores laborales. No piso, igual que calquer piso de mozos, hai reparto de tarefas, limpeza, compra, e como todos nós, cando hai tempo, teñen ocio que les escollen na súa localidade. Existiría máis posibilidades laborais se a cota que cada empresa ten que cubrir con persoas con discapacidade se cumprira e se estenderan as figuras dos formadores laborais e orientadores laborais para persoas con diversidade. Os pisos tutelados poderían contar con asistentes persoais dentro de dependencia, que evitase así o ter que crear plazas de residencia cun alto custe para a administración. Este, digamos, que sería como un percorrido, que non sei como vou de tempo, avisaden. Vale. Existen outros moitos temas tamén mellorables. Igual que a linguaxe de signos está recoñecida como linguaxe, e ninguén dúbida que as persoas con xordeira teñen ese dereito á comunicación, non sucede así coas persoas con TEA, que precisan dun sistema de comunicación baseado en pictogramas. Pero, sobre todo, deberíase de ter moi en conta isto en sanidade e en educación. Cando dotamos unha persoa co capacidade comunicativa e lle damos acceso á información, estamos sendo realmente inclusivos. Hai que modificar as leis para que así o sexa. A tarxeta AA. Esta foi un intento de avance, pero moitos servizos seguen sen aplicala, e cando se aplica topámonos igualmente que as consultas son un terreno moi hostil para os nosos fillos e fillas. Os profesionais da sanidade non teñen unhas nocións mínimas sobre autismo, curioso, verdad? Co cal, unha simple revisión médica pode converterse nunha tortura tanto para a persoa con autismo como para a súa familia. O recoñecemento de discapacidade. Moitas persoas con TEA non teñen discapacidade intelectual, nin física, nin sensorial, polo que quedarían fora deste grupo. O que se fai é que, mentre son pequenos, as valoracións de discapacidade danlle un 33%, pero xa che avisan que ao chegar aos 18 anos vanlle a quitar, cando son persoas cunha discapacidade, unha discapacidade social neste caso,
pero que lles impide levar unha vida normalizada, co cal, xa me diredes, sin unha discapacidade. O dicio inclusivo. Nos concellos, a través das OMIs, poderías impartir formación. A ver, eu vexo todos os días nas OMIs, a ver, cursos moi interesantes, ás veces vexo cursos que é para rechear, realmente recheo. Entón, pues poderías impartir formación para os monitores de ocio, non só para autismo, sino para outras diversidades, xa que moitas veces os nosos fillos quedan fora dos servicios ofertados polo concello por falta de formación e coñecemento básico de que unha persoa con TEA, sendo un trato totalmente discriminatorio. De feito, bueno, na Coruña, creo que saía onte unha noticia de que habría un escaño para a poboación e había unha mamá que, bueno, estaba defendendo a súa filla porque había que quedara fora das actividades do concello. Investigación. Segue aumentando a incidencia de TEA. A liña de investigación xenética está dando bons resultados gracias ao grupo do Dr. Carracedo, pero non hai investigación sobre a que se debe este incremento constante. Está facendo do autismo unha pandemia. Fai 5 anos existen datos oficiais do Instituto Carlos I que fala de 1 por cada 150 nados, pero agora xa se están barallando datos en torno a 1 por cada 90. Estamos falando solo de en 5 anos. Estámolo comprobando nos colexios. Rexistro oficial de casos. Para saber se realmente é así, tería que existir un rexistro oficial de casos con diagnóstico de TEA, cruzando datos entre Seguridade Social, discapacidade, dependencia e educación, lóxicamente coa autorización dos pais, pero explicándolle para qué, sin problema ningún. E campañas de concienciación. O que se podría evitar mediante campañas de concienciación, diagnósticos tardíos, e facilitar que toda a sociedade comprenda e permita a inclusión, que é un dereito das persoas con TEA. Ter TEA non estar enfermo, nin no seu mundo, nin ter condutas disruptivas, nin autolesivas. Unha persoa con TEA ten dificultades na comunicación, na socialización e na imaginación, porque o seu cerebro simplemente funciona de forma distinta. Falouse moitas veces dun plan nacional de autismo, que abrangue todo isto, pero seguimos esperando. Bueno, aquí despois, como lles vou deixar esta documentación, hai unha parte que prefiro obviar. O que vou lervos si que os papás e as mamás, sobre todo as mamás, non é porque eu sexa unha mamá, sino porque así está claro que os papás están aí sempre para apoiarnos, pero as que normalmente sacan as uñas son as mamás, somos as mamifieras, de feito chámanos así. Eu digo que os nosos fillos son superheróis, tal como están as cousas, son, se non se lle poden definir de outra maneira. O que fixen foi tamén, lóxicamente, recopilar cousas que xa tiñamos, bueno, facer como así grandes bloques, pero tamén lles dixen aos socios que mandaran si querían algunha palabra para dirixir eles directamente a esta comisión. Entón, bueno, teño aquí varios e-mails de papás e din cousas como a importancia dos apoios educativos porque son a base de todo ser humano e con recortes non se están cubrindo as prazas de ALPT, que son moi necesarias. Pero vou moito máis alá, porque é necesaria unha auténtica preparación do profesorado para atender á diversidade. A administración pública ten que responsabilizarse de formar os seus profesionais e de darles a oportunidade de seguir formándose, sempre que se precise. Se non apostamos polas persoas con diversidade funcional dende a infancia, acabaremos tendo adultos dependentes. E a serpe que se morde a cola, aínda que só o fagan por aforro, que sexa por aforrar en dependencia. Outro, mamá di, lo principal es que se necesitan más y mejores medios en los centros escolares para trabajar con los niños con necesidades. Y lo segundo es que las terapias que necesitan nuestros hijos deberían estar todas financiadas por el Estado. Y las que están incluidas, no limitarlas a media hora, que no son suficientes. Porque los padres, que económicamente no nos lo podemos permitir, nos vemos muy limitados e impotentes. Porque sabemos que los avances de nuestros hijos dependen de esas terapias. Que las cosas no están bien y que dejen de darse palmaditas en la espalda. Lo cierto es que dependemos, dependencia, tócate las narices, perdón, con la expresión, de la buena intención de los profesionales. El protocolo no está establecido ni claro y ante cualquier cambio en sus rutinas cada profesional actúa como mejor considera. Si quiere, si no, se parapeta en que es que esto siempre se hizo así y te das contra el muro de la burocracia.
La realidad es que si tienes una urgencia médica también te diriges aterrado al hospital, no solo porque tu hijo está enfermo, sino porque además muy posiblemente los profesionales del centro no acepten hacer cambios en su protocolo, no sepan prácticamente nada de las personas con autismo o exijan al paciente cosas que le son imposibles, sin intentar flexibilizar el proceso.